as conversas da Lobeira. Moi boas sede, benvidas, benvidos, benvides a unha nova conversa da Lobeira. E hoxe temos con nós, como estádes vendo aquí ao lado, a Serafín Pazos Vidal de Redondela, eh, que e vou e vou botar un ratiño aquí lendo cousas, eh? Despois xa imos o, o importante, pero Doutor en Unión Europea pola UNED, sobresaínte cun laude de premio extraordinario de doutorado, que yo publicaron nunha, como se chamaba a publicación do Rutledge? Rutledge. Vale, publicaron yo en Raulet, que ao parecer, eu entereime pola miña Lucía, que é super difícil que, que publiquen algo aí, eh, así, por así. Entonces, eh, licenciado en Ciencias Políticas y Administración por la USC, con posgraduado en Gestión Financiera Pública por la Escuela de Estudios Orientales y Africanos de Londres, a SOAS. responsable de política europea da Asociación de Municipios Escoceses, COSLA, xefe da oficina de Bruxelas, membro do grupo de expertos en subsidiariedade, isto terás que explicar, do Comité das Regións, do CDR, coordinador do grupo de expertos en co de cohesión da Unión Europea, Consello de Municipios e Regións de Europa, a CMRE, redactor de dictames do CDR Desenrolo Local dirixido pola comunidade CLLD e aquí non entendi nada, 2012, simplificación da PAC, Interreg 2018, informes do Consello de Europa, novas formas de gobernanza local de 2016, asesor de informes da Comisión Europea, Parlamento Europeo, Parlamento Británico e Parlamento Escocés, autor de varios libros e artigos relacionados coa UE e colaborador en múltiples xornais como La Voz, o Correo Gallego, entre outros. E agora, tras todo isto, será fin, benvido a Lobeira Today. Ben, ben, ben topado, ben topado <laughs> Moitas gracias bueno, por invitación Si, sí, home, eh, xa, xa tocaba eh, xa tocaba, dende que xa fixen a primeira vez xa tocaba <laughs> eh, Imos ver unha cousa aquí o importante é o importante Ai, perdón, o importante é o importante Os chícharos, si sí ou non Alguén dixo polo Twitter, non contestes aínda Alguén dixo polo Twitter que, que sendo pazos non xe iban gustar os chícharos Acertou? Eh, pois é certo, non me gusta moito Pase que o ser pai, agora non me queda outra Que dá, me dá coa xem. Ah, claro, ti como, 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 como se chama Joder, como <laughs> Non me sairá ahora Como outro que dixo, eh, cando están as miñas fillas Tenho que ajustar Si, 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 xa me gustaron menos eh. Pase que agora como xa aprendí a cociñar Usar moito coa, coa carne gisada Pois pues, entón a verdade é que, bueno Dá un, Existe... un toque existe aí en Bélxica algo parecido ao que fan os a Erten soup, a sopa esta, sopa argamasa de, eh, de guisantes? Eh, no, bueno, a miña muller finlandesa, ese é o plato nacional, é dicir, cando non comen sí. nada... Sí, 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 sí. Eh, Cando non teñen nada que tal, teñen unha lata de... Bueno, non me acordo como le chaman, que é todo aburrido de sabelo. Sí. sí. Porque, aparte, teño comprado o seu aquí, nas tendas eh, escandinavas que hai. Entonces, eh, sí, é o que toman eles, como nós tomamos o mellor pois pues, unha ou so tal, eles toman a sopa esa eh, sí. que está en ben uns botes. Ana, en, eh. en Holanda facían a con guisantes secos partidos. E eh, pois pues, unha cousa que toman tamén en Finlandia pola, bueno, por la coña un pouco é eh, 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 sopa sopa de estrujas. É es dicir, de ortigas. So sopa de ortigas. Sí, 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 o canós son mellor é unha cousa como diurética ou xa ali é unha cousa e non bastante normal. Ou para facer mesmo o sulfato que usa ah, a amiga da miña muller para sulfatar os tomates. Sí, eh, sí, sí. Outra cousa que te iba a preguntar, praia ou montaña? Eu sou máis ben de... sou, sou máis ben de cada vez máis de monte. Eh, así que, bueno, en fin, eh... Cada vez, cada, cada, vez o sol queima-me máis, eh, dá-me máis prefeito. Este verano estuve en dous, dous meses en Galicia e nunca estuve tanto tempo desde que emigrei. Eh, polo tema do virus, pues, hubo moito teletraballo polo medio. Este, entón, pues, dixo, para estar con nenos en Bruselas, vou para lá. Estuve moito outro mes en Galicia e non fomos á playa. Tamén é certo que tiñamos ali na, na, casa para arranxar, para que non nos bañaran, entón tampouco había unha necesidade, pero eu... o que é a playa... Eu é que a praia, de verdade, cada vez llevo máis contras. Xa sabemos, sabemos, os que te seguimos xa sabemos. Eu cada vez lleveixo máis contras as praias. O peor é terse que duchar e sacar as, as areas. Ademais, as areas en Galicia que son así como, me, como miudas que se pegan. Iso mm. sí, sí. odio, eh? Eu nunca saín, eu non sei ti, eu nunca saín dun río cunha pedra pegada. No, no, no. Pasa que, bueno, o frío tamén, a do río tamén é fresca de carallo. <laughs> sí, eh, pero bueno, na, na, miña zona en Valdoviño tamén ben fría de caramba, sabe? <laughs> eh, non, é, non é rías baixas, eh? eh e por último, mm. eh, coa corrección da profa sempre, aldea, vila ou cidade? Aldea. Aldea sempre. Home, botei dous, dous meses nunha aldea deste de verán, que é a miña aldea. Eh, non, non, eu, vamos... Eh, no, no teño, non teño dúbida. a pesar de vivir a pesar de vivir sí. unha cidade de un millón de persoas, que así como toda a provincia de Pontevedra é un pouco máis casi, eh, toda, un, Galicia. Un, un, casi un entorno, toda Galicia, como no, toda Sí, en unha cidade que realmente como Porque como a zona digo. metropolitana da, de Bruxelas por aí será máis que Galicia. Si, sí, é casi o mesmo, 2.300.000. millóns mira pa Pase ahí. que, bueno, é un pouco sui generis porque aquí tan pronto sal do límite municipal da regional de Bruxelas, da aglomeración de Bruxelas, en teoría a lingua oficial o holandés. Entón, realmente, funcionalmente, sí, como se unha cidade... ¿no? Dios, en no realidad, digas eso os, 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 belgas, eh? Os bélxicos, como di un, un colega meu. Pues, non pues, digas os belxicos que falan holandés, eh? Eles falan bueno, balón, eh? eh? Falan balón, falan neerlandés, y pero bueno... Parece fatal, eh? Sí, sí, bueno, en fin, eh, así entre nós. Ent pero sí, sí, eh, así que Bruselas en sí mesmo son un millón doscentas mil persoas, é eh, como, de extensión como Vigo, pois pues, imagínate que coa era catro veces máis de xente de Vigo no claro. concello de Vigo da que hai. Mi madre querida. Eh, pero vamos, Mira, sigo preferen, sigo preferindo a aldea, vamos. Desde que logo. Que eh, eu eu dende logo que si, sí, eh, teño que vivir aquí en Madrid, eh. En un eh no, no. Eu prefiro a Lobeira. Eh, con todas as súas carencias. Despois falaremos mm. diso. Eso. Asaltoume unha pregunta o, o sea, o, case o final, ¿no? de poñer todas as preguntas aquí en orde e tal, porque primeiro fago unha batalla, apunto as que me veñen á cabeza, despois busco, apunto máis e despois ordeno E unha das que che quería facer é, a que che gustaba xogar cando eras neno? O, bueno, daquela era moi típico, eu xogaba ao Indios e Vaqueiros, que era, bueno, de daquela os sábados pola tarde, en sábado cine, botaban películas en blanco e negro de Indios e Vaqueiros. Entón, de todo o cine clásico Eu somos, da somos fin... da quinta dos dous canais, claro, non? Claro, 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 entón é eso. Tío, <laughs> eu, cando eu conto aos meus fillos de que, <laughs> no, había dibuixos no, animados solo dúas veces a semana, dispor do telexornal eh, do sábado e o pulso do telexornal do domingo, Non o poden, claro, claro. E na tua eh... casa, na tua casa era desde xantar coa teleposta ou coa tele a eh, coa, eh, coa teleposta. Co, tele parte. Si, sí, parte, claro. É que un fago ruido, claro, dillo a miña muller que eh, cando foi alá mirou toda aquela faena e dillo, madriña, pero bueno, é o normal, é como alá os bares que están sempre con voceando, pois. Pues. de feito, agora demais, porque agora é que todo temos do corazón é tal e cual, e a veces doi xas orellas de escutar aí nos bares a xente, a, a televisión digo. Entón, a, a Indios e Vaqueiros. Ti lembras, lembras un xogo agora que está estes días que está que se está poñendo moi de moda a serie esta de Netflix de O xogo do calamar. Mm. Lembras o xogo 1 2 3 Zapatiño quieto es. Bueno, eu xogaba en castelán porque na zona de Ferrolterra impera o castelán. Entón, mm. era 1 2 3 Zapatito quieto es que era como luz verde ou luz roja o xogo que, que presentan S ao principio no primeiro capítulo. Pois non, non sei, non o sei, iso que sea como un deste zapete inglés. Non sei, que non non sí, me sí, acordo. Si, sí. si, era era un tipo na parede, entón cada vez que se daba a volta todo o mundo tiña que quedar quieto, que ah, gañaba, vale, vale. gañaba sí, o primeiro sí, que chegaba sí, a parede. Si, sí, si, sí, si, sí, si, sí. si. Sí, si, sí. si, a eso tamén, home, hai un que se xogaba na aldea moito, na parada do bus da miña aldea, eh, cando éramos tropecentos, de feito facían falta dous buses para ir a a Reboreda ao colexio, agora creo que van cun minibus eh, ah, e eh, ainda va sobrado e eh, bueno, o que che a decir con isto é que ah, había tantos nenos, outros maiores bueno, que chaman maiores, tiñen 13 anos, pero no, éramos grandes e eh, eh o potro que iso sí, ah, hoxe en sí, día sí, estaría sí, sí. proibido, es decir, porque non sei como que ninguén rompe o espiñazo saltando, porque había xente, había rapaz de 13 anos que tiñan corpos corpo de homens, é eh, sí, decir, sí, que aquí sí, que se sí, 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 sí. en riba rompía o cholombo, non sei sé como nunca nunca foi peor do lembro... que... Eu lembro un que, que me facía moita graza que despois adaptámolo por un San Juan e gustoume moito xogar ese xogo que era eh, comezaba cunha cantinela que era tres navíos a la mar, a la mar e outros tres lo buscarán, pero realmente escapaba un e buscaban o resto. Entón era como como el fugitivo, unha cousa así. Eu mm. un, unha vez xogando a iso Despois levei unhas leches da miña mãe porque cheguei todo mollado do río e co, co chandal roto e toda pesca pero a mí non me colleron, a mí colleume miña mãe porque xa me deu medo, xa despois do cuarto, do cuarto berro, sabes, xa rendime e, e, e cheguei ali e implorei perdón a miña mãe, pero ainda así le veía pescoza. a pescoza. A, mí acordame na, nas festas parroquiais ai, tenía 12, 13 anos que xogramos pues, todos os rapaces da aldea o alto que basicamente ir dar o alto. Ese, de la, es de la, é la, de la, o importante é que se agachaba, claro, eu se non era moi pequeno, pero, pero bueno, tampouco decir, non era moi grande, pero non era moi pequeno. E acordarme sempre, porque había moitos, moitos, moitos rapaces, e a mí non foron capaces de toparme. Porque, bueno, agachar, agachar... lembrome que me escondera de baixo, porque vese o río Belelle, que era o que pasaba polo lado da miña casa, vese que gradou moito no, nos terreos, entón había como un como un pilón destes de lavar, unha pedra de lavar no río, que o río antigamente chegaba a esa altura, mm. pero foi como como oradando por debaixo, sabes? E quedou sí. como unha como unha viseira ali do río. Entón, eu estaba cuclillado ali, co co claro, sentado no río, pero pero non me vían, claro, eles asomaban, sentan, non sei que, e mm. a mí non me vían, e eu estaba ali quieto, que escoitaba estos, lati, latexos do, mm. do corazón. Pero bueno, como foi? Mm, cando, cando, cando te deches conta da, da, de, que, de que o teu ia ser todo isto que lín ao comezo do directo? É dicir, a política e as relacións internacionais e toda a pesca esta. Sí, bueno, da política, pois non unha xeración como a nosa, é dicir, era bastante normal, ten en conta que na, durante no tempo que nos medramos, pois foi cando se construiu a autonomía, e, bueno, todo A mí tamén coincido coa época de Fraga, que era unha época, pois, que había unha vida política moi, moi intensa en Galicia, na universidade tamén, é dicir, Entón, bueno, había claro, tiña xa un interés para proxer estes temas pois pues, na carreira, é unha carreira orientada é a, a diferente da carreira de hoxe de políticas en Santiago, por exemplo, que foi un estudio que a máis destes que aparecen na televisión falando de enquisas, por falando claro, tipo Pablo Simón a, a o que había antes, justo hasta o ano prácticamente que, que acabei a, a carreira era máis de prepararte para a administración, si, para todos os capos, de feito era unha carreira, unha carreira moi completa entre as varias ramas que había, or varias tal, pois, pues, xeo, si, de temas da administración pública, as temas internacionais, bueno, é unha das cousas que era o tema europeo. Era a época que se chamaba da Europa das Rexións, que era cando Fraga iba a Bruxelas, se falaba con este, iba a Puyol, e facían xa puñeta, ali, a ver quen era máis tal. Era unha época tal, pois, pues, coincidiu co tema da cos que chamada Constitución de Europa, todas estas historias. Foi unha época, e de feito, hasta cando acabei a carreira, xa empezar a estudiar sistemas, porque cando a carreira, creo que en todos os centros está español creo que debería haber uns 20 másters de Unión Europea, e incluso Unión Europea e participación o territorial que en Europa. Que hai que... tantos, hai tantos a día de hoxe. Hoxe, xe, hai dos ou tres, vamos, decir pero daquela había unha efervescencia eh, a veces un pouco creo que exagerada tamén, pero había inflación. Pero bueno, decir dicir, a, mi, a miña a miña carreira, eu de feito varios meus compañeiros meus eh desde aquela, dos 12 anos que levo aquí en Bruselas, pois pues, son miro a un compañero de Murcia, un des Andalucía, des de Andalucía, de Extremadura, que fixeron un recorrido parecido ao meu, porque era unha... Pois pues, era unha, unha Una, bueno, pues un momento no que iso que, que, que se levaba moito, moito, moito fixan carreira moitos outros te, co tempo de Ibaron os outros campos e igual son un romántico e sigo dedicándome a estes temas, non? pero bueno, aí, aí estamos Jo, entón eh, como foi aquel bautismo, no? que fixeche mención nunha, nunha charla que vin con, con José María Muñoz? Estaba recén saído, da, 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 case recén saído da, da sí, carreira, sí, non? Sí. Sí, sí, eso foi, foi, foi excepcional, porque eu estaba fixera, fixar era no Reino Unido fixando un último ano de carreira, e foi en Gales, que efectivamente foi ali porque estaba montando autonomía. De feito, se quixera, podría ter quedado ali e visto que por botei moitos anos traballando no sistema británico poderia ter feito carreira en Gales o, pase que, o uh -huh. problema de Gales é que está montando autonomía, era como estar no 1971 en Galicia É o, Gales, Pero... é o Gales que sae en The Crown é, eh, O Gales donde houve o problema dos mineiros ou eso Sí, foi sí, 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 é, é, é Cardiff, está, Cardiff xusto o pé das montañas É un Gales e o... deprimido, bastante deprimido Claro, claro Eh, a capital está bastante mejor porque realmente, sí. pero vamos, ¿qué es esa zona del sur de Gales, no a, do, a zona donde falan en inglés. E eu que cando montaron a autonomía, eu estaba ali, os estuve en algunhas sesións se inaugurais, cando eu conto a algúns funcionarios de, de Gales agora, eu digo, a hora, digo, ostras, pues, porque, no, si, cando montaste a autonomía, pues, pois un dos primeiros plenos de tal, estaba ali de, estaba facendo un traballo para a universidade <laughs> e tal. podía ter quedado ali, o pase que o problema de Gales, eh, fixe unha vez unha, un seminario aquí en Bruselas, unhas xornadas coa Asociación Galega aquí en Bruselas, eh, eh, xente de Gales, entre Galicia e Gales, e... Eh, Eu a verdade é que iso que é demasiado parecido a Galicia. Decir, non quedei porque era demasiado parecido a Galicia, xa de da... xa teño unha Galicia, non me falta, non me fa falta dúas. Eh, <laughs> e, e fora for a facer un posgrado ao País Vasco, á Universidade do País Vasco. E daí pois eh facíanlle falta xente para a presidencia do Goberno Vasco para o tema da Secretaría de Xeración Exterior que levaba José Mari Muñoz e foi prácticamente, bueno, foi feito foi a miña carreira, porque eu fui un, sin moita esperanza, porque non se da Lini nada, non falar euskera, e, bueno, tratarame de moi ben, e, de feito, tiño moitas amistades desde aquela época, e, e foi unha parte unha época excepcional, porque estaba montando, bueno, pois, pues, unha época na que se estaba relatando que hoxe Tratado de Lisboa, e foi como como escribí en algún list de libros que falache, o momento culme no que realmente Galicia, ou sea, había unas negociacións entre Galicia, Extremadura, Baviera, Cataluña, Euskadi, era era unha era outro mundo que día nos parece como ciencia ficción ter ese nivel de tal, eu estuve no medio de ese FTP sen exagerar, é dicir, hai cousas destas onde que hoxe estudian os rapaces do tratado, bueno, os es que estudian estas cousas do tratado de Lisboa, que eu estaba na, no, no, no cuarto onde se estaba decidindo iso, é dicir, que, eh, porque estaba, estaba lavando os papeles a alguén que estaba falando, non porque eu estuve ali mandando nada, entes, pero, pero sí, bueno, foi unha época por xo moita xente... Sí, pero bueno, a de estuve, de etxe, de etxe. Sí, sí, eu estuve. estuve, sí, sí, <tî> Sobre todo, só faime gracia, porque agora estamos montando unha historia aquí en Bruselas chamada é, que non sei, por xe preguntabas se xe xona, conferencia sobre o futuro de Europa. Non che sona soname, soname descoitarcho. De feito tiño apuntado por aquí. Eso. É un sarao que igual, pero claro, como facer un revival 20 anos despois, Sí, ah, bo, no. no. Vale. Volven facer o busto novo, pero xa non é o vello. Eh, non é o mesmo. Entón, naquela sí, pero ahora é, bueno, facer o mismo, bueno, con redes sociais, con máis participación, máis hipster, má, se queres, pero... Con máis pincheo, o mellor, seguramente. Sí, pero, pero pa, o pouco... é rementar a roda. Entón, claro, cando eu digo eu a, esta xente máis nova que pensa que isto é como a última ola, e non, isto xa fixemos a 20 anos, eh, isto é o mesmo, pero máis moderno, e, bueno, o, o, o Gayaque... Ba vale pa algo, non digo que non, pero vou a dicir, já está inventado, va. Sí sí sí. sí, sí, sí. Eh, como é que o que o que máis me flipa de todo isto e foi o o primeiro que me flipou de todo, foi como chega un tío de Redondela a a ser o representante dos municipios escoceses ante a Unión Europea. Porque, porque pues, logo teño outra pregunta sobre Vale, vale, vale. Eh, e eh, mira, sempre digo, me, me encanta que me faz esta pregunta porque sempre me fan e eh, sempre respondo co mesmo. Porque o Reino Unido, eh curiosamente sempre foi o que mellor e máis eh, honestamente aplicou o principio de non discriminación por razón nacionalidade, que é fundamental para a Unión Europea. Total que eh resulta que Claro, claro. Entonces, eh era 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 moi efectivamente Eh <laughs> eh ali realmente non hai as pues, este sistema que hai burocrático que hai en outros países para protexer os que están dentro. Então realmente ali se ven que tes unhas boas cualificacións, de feito traballo por unha entidade pública escocesa e decir, nunca estuve en Escocia antes de dir obviamente, obviamente coñecía ben o Reino Unido, traballar a Xalit, o que mm. queiras, non? Pero realmente eh, pero bueno, as competencias que tiñe, non tiñen a ninguén que tú eras, as competencias que tiñe eu porque como dicía antes, a miña formación pois pues, é un pouco máis amplia que carreiras que se chaman ciencias políticas noutros no? contextos, como eu, pois pues, saben facer enquisas ou saben mm. teorías, pero non saben non traballo tan como que tiñamos nos preparados. Levaba xa un feito xa pasara polo goberno vasco, xa pasara polo, polo xunta, entonces que decir, realmente, Pero bueno, son, bueno, é que non é tan raro, é dicir, eh, compañeros meus así no meu entorno de relacións do traballo, pois hai, mira, hai unha italiana, hai unha alemana, hai unha española que estaba en temas do Brexit precisamente. É dicir, unha española a, falando, asesorando a administración pública sobre o Brexit para, bueno, para restringir o é decir, realmente é decir estas cousas que pasan na vida, non? Pero que non é tan raro, é decir, acordamo que había un galego no goberno escocés que non chegue a conocer... Decir, que teñen non... unha política de contratación moi aberta. Sí, si, sí, sí, de feito, fíjate como é que cando foi o tema do Brexit, tiñan que empezar por primeira vez a saber can... Se si non tiñan datos de quen, de que traballadores tiñan ali que eran estranxeiros. Porque nunca che... A mí nunca me pidieron os documentos de ninguna. Nin un carné de identidade, claro. ni o pasaporte, nin sequer os diplomas. Podía ter dito que eu tiña un honoris causa en Oxford bueno, igual, igual me preguntaban porque se cantaría un pouco, pero decir, realmente non, non este mentalidade burocrática que temos entre nós sí, eh, sí, que hai que presentalo todo e hai que... é que... Entonces, eso, un pouco, como, como conocerás en Holanda, é un pouco ese, ese máis, máis máis pragmático. Eh, ali, eh, bueno, decir, muitas, a ver, hai que entender que no, no caso español, no sur de Europa, todos estes requisitos están para defender os que se están dentro. É es unha cuestión corporativista. Non é, non é pola eficacia, é por unha cuestión de protecer os insiders eh, os que estén fora ao frío, pois que estén. É dicir, tamén é certo que non é o mesmo ser un empregado público no Reino Unido que no caso de España. No caso de España, eh, hasta os bedeles son funcionarios. No Reino Unido, en Holanda, no norte de Europa... Ti si estás contratado. Si, sí, bueno, non é que se contratado. a dicir, non, é, non é contratado laboral porque as condicións son moito mellores que no servicio privado, e tampouco nos vamos a engañar, e non te van votar, a non sei que, decir ponte a non é tan... Estás protegido, tens mellores condicións, mellores pensión, sí. o que queiras, pero o que xe quero dicir é que eh, neses países non é, nin, nin funcionarios son os suíces, nin funcionarios son ah, os, os, diplomáticos. É dicir, en, en o caso noso, hasta, hasta os... Hasta os a sí, alinf... claro. Sí, sí. Os, empregados de limpeza funcionarios eh, decir, non, non ten sentido ningún es decir, os funcionarios ten que ser pois iso, a xente que traballa a forza de Seguridad do Estado, os, os inspectores de facenda, xente que sea irreemplazable. Eu, honestamente, non me consigo irreemplazable. Entón, tampouco necesito ter un traballo tal eh, que me faga irreemplazable, que é o que pasa. Pero, bueno, isto, xa, creo que un, igual mirache un, un debate que tuvemos en te con Gotas, que parece que foi bastante sonado despois, Pois non, aí non cheguei, tío, porque non me dá a vida para tanto. Ah, nah, far... No, no, xa, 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 xa sabemos, xa sabemos que te sigo sabemos. Que dir que... Eu intento, pero... Pero, pero sí, sí. No, o corpo técnico, que... sabes, os que me preparan as entrevistas claro. non tiveron tempo. Claro, no. Efectivamente, sí, sí. Xa me iría o poste, sí, sí. sí. E <laughs> eh, eh, é iso que, que me acorda que hubo un debate grande porque a xente que ni o pode imaginar que por aí fora ser así, pues non se rompe o mundo. Es decir, Son outros xeitos, non digo que Si, sí, son out outras formas de facelo. E, e, e é unha pues... cousa. ti chegas a, o, é dicir, tí, xa ti xa entendo que xa tiveras trato con con escoceses e tal. Non ibas con medo, ti porque eu de verdade que todos os escoceses que me boté a cara custoume un montón seguirlle o so fío, eh. Si, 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 eh mira, a min eu cando eu supe que xa, porque claro, o meu traballo é un traballo tratar con políticos. Aquí é alá se falo a veces máis con políticos que con, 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 con técnicos entón eh, eu supen que xa tiña o tema dominado cando me chamou o alcalde de ao lado de Glasgow Norland xa, que é, é tan grande como Glasgow, son 300.000 personas é unha zona superindustrial e tal e cual uh eu -huh. o, o alcalde era do laborismo histórico, é dicir, un señor de orixe irlandesa, bueno, é o clásico que te imaginas de, bueno, que, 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 que un sabe un pouco de Escocia, a parte da zona de Glasgow son todo católicos, laboristas de tradición obreira, tal, mineiros, todo o que quero, que non? Este era o señor era un señor que ali mandaba a Dios. Ese señor non che vai a poñerse a falar en fino por ti, decir, e acórdame chamarme un día ao co coche oficial a todo hostia, pois por na periférica na na circunvalación de Glasgow, pedíndome unhas historias para Estrasburgo, que iba eu vi con el unha reunión a semana seguinte. E non sei que me pediu algo complicado, con acento cerrado, coa teléfono móvil coa, coa estática e tal e cual, sí. e ainda bueno, pues tú xa teño dominado. Sí, xa vai, Pero, xa vai indo, le, a diestrada, o... orella. Sí, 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 le, sí, sí, <laughs> le... sí, non sí, xe le... queda sí, outra. Sí, a parte que le... non, non se relajan porque non... No, e que eu ali, no... eu, eu no, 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 no cuartel da OTAN que estiven ali en Brunson, no? eu era ia como representante de da parte económica, no, da da oficina de coordinación económica ia a todas as as reunións do vinco, no, que era o Vinco coordination office. Bueno, a hostia, e o que dirixía esas reunións era un teniente coronel eh, escocés Tatexo. Totón, sumáballe, sumáballe o pechado que dicía todo un oh, oh, oh", cada vez que empezaba algo tartamudeaba un pouco no mm. medio da frase, sabes? Entón, buá, ao principio, eu menos mal que estaba no medio, non era o que empezaba a contestar, nin tal, entón, eu estaba no medio e facía o mesmo que eu facía o, o, da miña esquerda, non? Es dicía o da miña esquerda, nothing to report, sir. Nothing mm. to report, sir. Mm. Fin. Os primeiro, okay. O primeiro mes foi, pero horrible, porque non lle collía papa. Eu esperaba que chegara o, o resumo, porque facían un resumo, claro. mandaban por mail, eran conscientes xa de que de que no. Claro. Y ahí xa me puñido a día. Sí, sí. É que os escoceses é un pouco como os andaluces, é un rexistro que, bueno, pois pues que tiña certo prestixio a diferencia de outras outros rexistros en no resto do Reino Unido. E é por iso, polo que se fala, a xente fala, ainda a xente con corbata fala con acento andaluz ou que os escoceses o mesmo. Sí, e sí, que sí, bueno, sí. os lores, os lores estes que van en tartán, que iban en tartán, en Ecuador, que... No, no, ese falaban con acento de Londres, de finísimo era curiosísimo, era o ah, señorito no, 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 no. da, da... Porque ali son terratenentes, é decir, ali ten conta que creo que básicamente 10.000 personas son os propietarios do 70% de Escocia, é decir, hai unhas propiedades enormes, é decir, te imagínate como o Concello de da Fron Sagrada que sea de unha súa persoa, pois iso é, os propietarios de fondo, que ali toda nobreza que eran os que... Es o xente que vivía nesas zonas, e ainda vivía nesas zonas, vivían de caseiros, a, hasta aí pouco. Eh, ese sí. o famoso modelo escocés que agora falamos tanto en Galicia, sin saber. Sí. Eh, os que, sin embargo, os señoritos falaban co acento de Londres de My Fair, vamos, que decir que iso si sí, levaban o eh, kilt. En fin. <laughs> Era a diferencia, levaban o kilt. <laughs> <laughs> eh, eu, cando, che, cando, cando te contatei a primeira vez para, para falar uh -huh. nas conversas da de Lobeira, deixei claro que aquí íase falar de churrasco. <risa> e <risa> eu, pensando nese tema, Agora mentes me estaba acicalando para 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 a conversa, dixen eu, "Jo, non che pasa ao estar no estranxeiro. Non non che pasou nunca que che meteran doblada no típico arxentino que pon churrasco e cando che chega o prato ali diante, disti, pero isto que merda é?" É que eu teño a teoría que é que canto má rico un país pero é a comida. É decir, Pode ser dicir, eh, bueno, si si, aí cúmprese, aí cúmprese. Aqui a é carne é para chorar. de facto, em Holanda, é bueno, tu sabes que estás chegando a Holanda porque empiezas a admirar eh, assadores argentinos. decir, é unha cousa curiosísima, unha cousa típica da Holanda, que é moi curiosa, algo hai en Flandes tamén, pero ti sabes que, sabes, como aquí a fronteira... Pero será, principalmente... na zona, será na zona que toca con na zona norte de, de Bélxica. Na, en Brunson sí. non había moito, en Brunson era moito de, de tailandesa e cousas. Sí, claro. claro, polo tema dos, dos estudos mm. indonesios, das sí. cousas. Pero, pero, bueno, é curioso a, cantidad de asadores argentinos que hai. Mm. Eh, pero bueno, xe digo, a carne aquí dá para morrer de risa, porque hasta que compres carne irlandesa, carne non sei que, ahora, tamén se, ahora tamén se vende aquí rubia galega, por certo. Sí, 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 pero... eu vina cando fun a Amberes, na, estu, eh, visitamos ali as mañas, uh -huh. non sei se estiveche, na no. praza... Praza das Mañas, eh, así, uh -huh. chamas así, a praza. E hai un, hai un restaurante que se chama eh, Restaurante Las Mañas. E uh -huh. é dun ferrolano o tipo é de Porta de Neira e traballan os fillos ali e todo, estivo deportivo ali cando fora a xogar a, a Bélxica que toda a pesca e chorei, ese día chorei eh? co, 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 chuletón de, de rubia que lle mandei ese día botei a lagrimiña eh. si, sí, sí, normal, normal. É curioso dos galegos, é como este restaurante que me dixeron, bueno, que sabía en, en Duxo, que é unha rúa enteira, e son restaurante Solé, Manolo Escobar, é todo dun galego. E agora tamén tre outro día por, eh, por un compañeiro aquí que o que fai o de eh, fora de mapa o, o podcast sí, este. Eh, efectivamente. E eh, contou outro día, xusto un día que topareu por aí pola rúa, que, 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 aparte vive aquí cerca, onde vivo, eh, que que había aí tamén ao lado da Gran Plaza un par de negocios lo lai lo típico al Spanish, que tamén dun galego. Decir que, en fin, os galegos temos gran talento para pa, pa facer o marketing de outros. Eh, sí. Pero bueno, a carne en aquí... Eh, fazer, o no? Eu aquí a carne, agora agora venden aquí a so carne de veñen tamén secreto ibérico, cousas destas, que oh, ontem facía moito gracia, e agora pois pues, a falta outra cousa, porque aquí a carne, si o, a secreto, con... o secreto, o secreto preparei unha aí atrás con un aceitiño que tiña feito con allo. Botei un poquiño de aceitiño, o teu secreto fixos na súa graxa. Ai, Dios. Hai que saber, eh? Hai que saber, iso é outra cousa. Farei un tutorial. Eh, sí, sí, no, é que... porque podes salir fatal, podes, eh, podes acabar, vamos, non vou dicir a, sí, sí. a, a que che ni a que sabe o so far mal. Eh, entonces, eh, pero bueno, iso, aquí... bueno, de feito, mira, agora, agora acabo de unha casa e eh, eh, se xa teño todo o mundo que a facer churrasco. No, Primeiro ir para casa e depois xa veremos de facer... Eh, facer sí, porque agora aí o tempo xa non vai axudar moito a facer barbacoa. Hai que, que esperar a que veña o frío frío, que pare de chover. Eh, efectivamente, efectivamente. Entonces, bueno, eh, pero si, sí, xa, xa o co frío, no, frío non presta tanto. Xa, xa me saíron moitos amigos, é dicir, eh, ah, sobre so, so claro. todo galegos, claro, é dicir, claro, aquí, eh, eh, cando vas, e tal. Non. Claro, claro, no, que sí, si, no, É, eh, Serafín, deixando che claro que eles non van facer. No, <laughs> tocando, no, cando, no. cando faz o churrasco? Si, sí, efectivamente. Tampais, mira, que acabo de tal, fuxamos unha oferta, xa, xa, tal, tocando, cando, faz o churrasco, Si, pues. si, sí, sí, sí. sí, sí. pero hai que, hai que, hai que mirar ben o xénero, porque aquí é... Eu Eu de ti que aquí o que como, se como carne, prefiro comer cordeiro. Que como hai moito musulmán, pois o cordeiro é bom. Serio? Sí, porque a carne, a carne aquí de, de vaca é mala, é dicir, é, é chorar, é decir, ten que ser... É que os churrascos son máis de churrasco de porco, eh Pero... Eu tamén, eu tamén. Pero, para bueno, que aquí o churrasco de porco, por exemplo, que é moi típico o de Ripsa Volonte que é Hola, Hola You Can Eat, iso Bo, bo teñe moita salsa porque aquí está seco que morre, se diría claro. Que... Claro, no, no. rico... Que salan antes e todo o rollo. Claro, que pai rico, xa sabes, decir, estas cosas. cando vas a lá, vas a un bar de carretera, unha churrasquería de carretera, que sei, Decía, un, na... Decía un compañero en Brunson, decía, me cago en tal, estuvemos lles dando gerra 82 anos e nin a croqueta aprenderon a facer. Mm. Home, efectivamente, de que, bueno, é unha experiencia neerlandesa chegar ao país, e a chegar un muro, meter dous euros e que te salga croqueta do muro. Sí. croqueta, no a croqueta, en eh, a croqueta, abres, abres a croqueta e é gris, a bechamel. No, efectivamente, sí, sí, sí. Ah. Pero bueno, é capital ser inversamente proporcional a riqueza ou a calidade da carne. Eu xa dicía un, portugués, un portugués amigo dicía a mi meu, decía esta xente por non cajar non come. Decía, non comen sí. por non cajar. Sí, por bueno, pan, eso. Con ya. esas salsas que botan eles para xantar e punto. É, aparte para xachar o sabor, porque claro, a carne, aí a carne un biste belga que somente son así un tipo medallón cando chos, tal, e gabo, claro, tenxe salsa porque son aquilo. É, é, decir, aquí é... Pero bueno, oye, que llevar a facer? É, os o país é ese, os cartos están aquí. Se tu eran alá, pois pues, estábamos alá, pero como están alá, pois pues, estamos aquí. Ou en Madrid, no? pues, é... Pero o caso, a tipa souche o do, do arxentino O de chegarxe che o tipo pedir o churrasco esta primeira vez que pides o churrasco e chegagaxe che o tipo co corte de tenreira en vez de chegar cun churrasco ben feito chega cun filete de tenreira aí sí, y, sí, sí. Esto está mal cortado isto non sí, tal cual tal cual e non solo eso tipo pues é o típico false friend porque mi me... se algunha virtude re, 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 redimidaing re, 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 en inglés algunha virtude ten en eh, Bruselas é... Eh que hai eh, casi 100.000 portugueses. Hai dous barros ah, enteros nos que desde desde a tenda da esquina hasta o abogado, hasta o farmacéutico son todo portugueses. E teñen, teñen as súas loxas, bien. claro. Sí, si, sí, si. Sí. Aquí, teña, es, mira, aquí cerca a miña casa hai un supermercado portugués con, resto, con, con, cafetería. Si, sí, como estuveras en Portugal. Bueno. Eh, vamos, parte te, aparte disso, xénero e tal, hai, un supermercado con carnicería, que é xa que hai a carne boa. Aquí no sur de Bruselas, que é es espectacular, pero... Está Eva, está Eva que ten fame. Pero, pero sí, sí, sí. É total que, que resulta que que iso que cando grazas aos portugueses que, que como, pero que antes había, por exemplo, moitos restaurantes portugueses e había moitas churrasquerías. E claro, estabas como querías, pero claro, había ao principio bastante false friends, porque eu fui unha churrasquería sí, sí, e cando vexe tú xa darme polo, que ainda por aí non me gusta. Que decir, que foi... Ah, claro, frango, eh, claro, franco, eh, grella, sí, sí, sí. Claro. Entón, digado, bueno, churrasquería, diz churrasco, eles automáticamente pensan que falar de polo. Decir que no que si portugueses... a unha en, en, en no porto de Oporto, no porto uh -huh. grande de Oporto, que sí. non é porto de Leixóes, creo que, sí. eh, íamos a unha que había ali preto, que era unha churrasquería tamén, e sempre pedíamos a francesiña. Iso era uh -huh. palabras maiores. Comías francesiña tres días, polo menos. Sí, claro, claro, claro. Repetida, sí, sí, sí. Hostia. Eh, tiña unha pregunta aquí boa tamén, que uh -huh. é, en que pasas, en, en, que che gusta pasar os anacos libres que che deixa a familia e o traballo e os estudos, obviamente? Pois, escutando a Vera Today, é similares. Oh, Dios, de verdad, caeme, caeme a boca a chan. Sí, porque... Ten conta que, a ver, eu, obviamente, o que pasou nos últimos anos e medio foi moi malo, pero, como dixo, por exemplo, eh, Sabarís, a compañera do, de, de, do reino, a María, María Sabarís, eh, a amiga miña, eh, que uniu tamén moito a xente. E os que estamos fora, pois, con isto tal é, debido con esta explosión que houve dos poscas, no? que ti, ti outro reflexionaste varias veces eh, pois, Sim. longo do ano pasado, Eh, mira, se tens fillos ademais Mira, eu poño todo al palo a, a cociña A arreglar cousas Oye, pois pues, escuitas se si escuitas un podcast e eh, tal, entón eu realmente o que fago para relaxarme é escutar podcast ou documentales e tal, é dicir, realmente a mí unha cosa que me relaxa é para fazer, é, faz cousas, claro, cando es, cando pai pois tens sí. que fazer moitas cousas, eh. entón eu É, o que falo, sí, é o bom do podcast, que non hai que prestarlle atención, non hai que estar mirando po aparato, é dicir, claro. podes telo posto e facendo mil historias, si. Sí. Eu utilizo moito para iso, eh. si, sí, si, sí, si sí. Jo, pues, que, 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 que respostaza, tío. Escoitando a Lobeira Today. Que desfase, tío. O sea, sí, é sí. que Medro, medro de Cuarta, xa, será fin. Que será o seguinte? Que será o seguinte? Falar con Stoltenberg, xa? Falar... pois <laughs> <laughs> pues sí, sí. Digo, tamén, tamén formas parte, porque o Lin tamén, que non o dixen antes, ollo, eh, mira, tiña mal aquí o currículum, tamén formas parte do Consello da Cultura Galega. Uh -huh. Que sí, vénnas a ser sí, o Consello da Cultura Galega. Que é o que fai ese estado? O Consello da Cultura Galega é como, pues, o Instituto Cervantes de España, o British Council no Reino Unido, ou a Academia Francesa en Francia, é dicir o Instituto Cervantes, bueno, é un instituto cultural é, pues, é un instituto cultural oficial, é un dos principais organismos culturais do do país que organiza pues, exposicións, publica libros, é decir, é un, un estamento cultural que aparta da no de autonomía ten varias, ten varias comisións rectoras e unha delas é a institucional de exteriores e, bueno, pois sempre teñen xente que está fora por, e, pois neste caso, neste mandato en concreto, pediron a min e, bueno, pois, aparte, afortunadamente en tarta medida, co tema de que era todo virtual, pois era moito máis doado participar estaba todo mundo máis tal estuvemos desenrolando a estrategia de relacións exteriores de culturais de Galicia co exterior, con entidades culturais de Latinoamérica, de Estados Unidos, de Europa, e eh, eh, hai varias unha serie de actividades que, que se van facer no exterior Ao mesmo tempo trae xente por, por exemplo, na comisión a que estou neste mandato non que estou eu, está Cristina Pato, desde Nova York, por exemplo. Ah, hai certo, varias... certo, certo. Sí, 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 hai varios... Eh... non na, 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 entrevista que lle fixo outra de Gaita. Pois pues si, sí, si sí, Que, sí. que estaba dende ali. E, eh, e eh, pois pues, hai xente de Brasil, Argentina, a decir, galegos, ou xente de xe galega, ou expertos en Galicia de, deses países. Eh, de, entón, bueno, mm, é un pouco para asesorar a, a, o que é o propio organización pois pues, no tema que nos copete que no seu caso é os contatos co exterior e a parte tamén a parte deste traballos meus e pues, algunha aportación que te fago en, en medios galegos e tal, e eh, tamén fu un secretario durante moito tempo da Asociación Couto que era unha asociación de xente como a min en Bruselas, e fixamos, bueno, feita unha web que ainda está, que eh, fez de actividades, é dicir, que demostra un pouco como o caso do que falamos dos, dos blogs ou dos audios, eh, de que a veces non fa falta, fa falta a idea se facelo ben. Sí, fai falta xente que diga, curso. veña, vamos vale. a meter porque acórdame estes debates que había ao principio, que pues, justamente leía que temos de Galicia, no, que fa falta unha subvención. En Bruselas que tes logística que queiras para facer o que queiras eh, sin nada, pois pues, col catro perras, 4 facíamos un feixe de actividades, pero unha burrada. E durante, pois pues, iso, durante 6 ou 7 anos un, son secretario de organización que basicamente significa eh, levar os paus en plan de para que a xente se centre, ¿sabes? Es decir, que o cosos vayan, vayan un pouco a, a... Círselo malo, un pouco de poñer as cousas en, en bueno, pues a xente tamén se desfasa un pouco, non? Entón, eh, pois pues si, sí, sí, eh, un pouco esa pedir o mestre dous anos si e, bueno, pois, pues no que estuvemos facendo esa estrategia, aparte que moi era parte era un tema que do meu, tipo sí, que facían, porque necesitaba un pouco entender que foi como funcionaba a Unión Europea, o Consello Europa, cal é a relación entre cada tipo, como se relaciona co, cos estados, pois pues é un pouco apoio aí con eso, que é o que podo, do que eu sei. Jolín, pois pues que guai. Eh, sempre doito facer nestes momentos, non? No momento, máis ou menos, que a mí me parece a metade da conversa, levamos 40 minutos falando xa, aí é nada. Sempre doito preguntar a mesma cousa, ti xa saberás. Si agora mesmo chega aquí o Doc Brown, bata branca, gafas de... gafas de... esas gafas metálicas que levaba el, co DeLorean, co DeLorean o bon, eh? o que volaba. Sí. Sí, sí, sí. E poncha pon e a chaves na má. Bota unha casca de plata no, no, no condensador de fluxo e dixe Serafín, vaite en dúas horas quero o coche aquí. Aonde, a cando e con quen falaría? Pois con quen? Eh, bueno, teño dúas así inmediatamente. Unha con quen un concreto que sería eh, con Castelao. Eh, bueno, poño que é moi tópico, pero bueno. Eh, eso con, con quem é un lugar eh, pois eu creo que a, a mediados do século o sea, a comezos do século un antes da nosa era cristiá eh, sabes que Ai, esta toda, toda, esta historia de Eh, que se en Galicia había celtas, non había celtas, e se publicou un libro este branco, el que se había celtas, había castrexos, había galaicos, se non había, e tal e cual, pois gustaríame, eu vivo na miña aldea, está ao lado dun castro, tiro pedo un castro que, que se ve toda a ría e, eh, e eh, bueno pois pues, gustaría ir ali e poñer finalmente dudas eh, bueno, pues, este argumento presentista es. que temos que temos hoxe en día de que bueno, que curioso que os que dicen que non había celtas en Galicia ou que o que, bueno, que había unha cousa chamada os castexos, son xente pois pues, dunha certa orientación política e a mellor os que dicen que había celtas era outra orientación política. Entón, sea cousa a realidade o que está é claramente o debate hoxe en día. ¿Por que na sociedade actual se politiza todo? Por que, é dicir, por que se, se leva toda a política sempre? Eu creo que non, no caso é, é como dos galegos... É unha compra de símbolos. Tí, claro, claro, claro. Como lectura Vou sí, mercar sí. este símbolo para, para o meu partido. Eh, eu da creo ragio, que no? nese aspecto os galegos somos a van la letra. Os galegos somos modernos antes que os demais. Porque, é dicir, Eh, hoxe en día, basto os sitios todos son polémicas, tín, incluso as sociedades ordenadas escandinavas, hoxe hai polémicas que non había hai moi poucos anos. Entón, xa parte do tempo, pero es que os galegos sempre fomos así. Pero os galegos son un pouco como os galeses. Os galeses dicen que tipo pós, dous galeses encerralos nun cuarto, e dali a tres horas tes tres opinións. E os galegos igual, os galegos, polo todo que sea por fiar, Eh, entonces eso que os galegos, es eh, pues bueno, pues cual, circunstancias político, culturais, lingüísticas que temos en Galicia, todo é fácil, eh, que iso, eh, por, por de outro xeito, por que será que os que enfatizan a romanización falan un idioma e os que enfatizan os celtas ou galegos falan outro idioma. É dicir, isto todo ao final vende eso dicir, eh, que a sociedade galega é como é, ten as divisións ou as diferencias que ten, entón todo se usa en base a ese tipo de... de... A parte, por, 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 por polémica, decir, os galegos ainda cando caro gan... Sí, porque a veces se parecen moito, a en de gracia, caralho. o galego de gafa pasta, o galego de boina que ao final so tono malo, son casi todos iguales. Pero iso sí, enfatizando a súa a súa vaidade individual, ¿no? <laughs> Mola esta distinción Galego de boina, galego de gafapasta Máis de 20 anos especializado En Europa Tío, de seguro Que dan para moitísimos contos que foi un dime, contame unha, unha batalla que dixeras ti, non pode ser. No, isto non me pode estar pasando a min isto que me está pasando. A ver, que as batallas de as batallas de papel, as batallas de pasillo teñen gracia cando estás na na allada, pero gá, claro, con xente porque ao final teñe, me hai que perder o tempo alá en pasaradas en Bruselas, é porque realmente son son así, son pasaradas de que a xente se monta películas Pero bueno, xente tan, non é que teña moito tempo libre, pero que a xente nunha capital de, de cortesans, porque ao final é Bruxelles é unha cidade que vive desto. De... Burocrática, sí. Burocrática, entón, que a xente montase moitas películas de tal, que, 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 que a parte é que hasta dá vergonza de son tonterías, porque realmente a veces a xente monta monta auténticas eh, tonterías. Eh, non sei, mira, a, ahora si pode pronto, a mí acordame que hai uns poucos anos, o... Ou o, o Juncker, o presidente da comisión daquela, estaba un día pensando e dixo, po nada, vou fazer un discurso e vou decir que vai haber wifi en todas as parroquias. E voy, a así. todos os pobres funcionarios inventándose, dun, porque tiñen que presentar o do Parlamento, un tinglao mirando cartos, que tal, que pois pues, presentouse, non, unha prensa en todo sitio, non, vale, todas as parroquias van ter wifi, non sei sé que, non sei sé que, non hai unha historia que tal, e pois, pues, cando se a convocatoria, non había dinheiro, bloqueou a página web, a xente preguntaba, che isto, claro, que isto iba a vir, non sei sé que, non sei sé que, e que me toca a mí esta trampallada, que isto é todo un conto, porque un día un tipo se levantou eh, con dor de barriga, Entón, historias destas, de, de contos destes, de xa patadas, é dicir, que son... Claro, que diste, vale, que está hasta da vergonza contalo por aí, porque diste, eh, digo, sí, que, que, pero, que, pero que, bueno, que, aquí la... estamos... Estamos nos na más. ¿no? Efectivamente. Efectivamente. No na, nada, nada más, nada más. Na, no creo que haya sido xente da comisión mirando. ¿En que vai va saber? ¿Algún amigo meu, verá? Que algún, algún, ¿Algún del sábado que estoy falando porque estaba metido na la hallada? Eh, sí, una, sí, pregunta, sí. Una pregunta moi boba, ¿eh? porque aínda que aínda que pareza, aínda que pareza que a veces son inteligente, hai veces que que corroboro que dixo non sei. Entón, que é o Feder? Porque afarteime de escoitar Feder para arriba, Feder para baixo, que é o Feder? Porque a, a mellor ninguén pues, pregunta afortuna... por non parecer bobo, pero afortunadamente Feder non é Feder. Non é Feder, no? Afortunadamente, ah, que iso só, só os galegos, <laughs> sabe, só os galegos sabemos, ni creo que nos portugueses son capaces de diferenciar tamén sí, como sí, sí, sí. Pois pues, o Feder é eh, eh, pois eses cartos que viñen de Europa para facer a autostradas en Galicia, para facer alcantarillado, esumo de sumidoiros, para a asfaltar a miña aldea, cando porque eu non me acordo cando asfaltaron a miña aldea, e iso que vivo a 13 km de Vigo. Pero acordan <laughs> perfectamente cando asfaltaron a, a miña aldea, decir, era, era terra de, de, era era chan de terra. Entonces, eh, sí, sí eu lembro cual... tamén o camiño de miña casa tamén de barro, eh tal cual, é, é, é xa era adolescente cando os camiños secundarios dali que iban dunha parroquia a outra se, se asfaltaron e cando chegou o teléfono acórdame ben, cando chegou a televisión é, decir, é parte deso foron os fondos europeos estruturais e principalmente o FEDER que é o fondo das inversións físicas o fondo das carretas estradas, tal cual, iso que estamos en Galicia adictos, levamos, levamos recibindo desde o ano 86, 15.000 millóns de euros. Que iso é... De feito, eu lembro, eu lembro cando, cando o campeonato de rallies de terra de Galicia molaba. Oxe xa non mola tanto porque vai por, por, por parcelarias, pouco máis. Non hai apenas curvas xa. Sí, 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 é iso. De feito, iso. O tema é que en Galicia que temos recibimos tanto diñeiro fomos o quinto territorio de toda a Europa a recibir diñeiro europeo de toda a historia, Eh, eh, claro, dit. É que pens pensamos que é normal, pensamos que igual, bueno, pois pues mira, vamos a diron a circunvalación que fai falta, é igual, veña, tira pa diante, que Decía, no, Lembras, lembras aquel disco de heredeiros que era o de bote por nós, sí, no sí, de sí, eleccións sí. municipais que unha das propostas que facían era coa cantidade de, de pichi que hai no mundo, non, pois pues, asfaltar todo canto monte aí en Galicia. Tal Así, cual, tal cual. Home, estás a a canción de pavimentame? Es decir, que va a un poco decir, que era iso? era a época de... E ainda hoy día seguimos asesinados con iso. es decir, cando ves típico anuncio de periodo local... De galego eso público. Es con eso de columbrado público. público. en la miña aldea antes podía mirar a Vía Láctea xa non lle podo enseñar meus fillos, no, teño que ir a un sitio moi moi lonxe porque ali claro, con todo o do público é imposible agora. Dixera, Realmente... dixera, nunha proposta nuns fondos participativos que sacou o Concello de San Sadurniño, vale, que por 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 freguesías, por parroquias iban preguntando a xente e tal, e en todas saíu máis luz máis luz na rúa, sabes, que non e, e dicía o alcalde, nun momento, claro, escapouse, e aí, non, No momento dixo o alcalde, pero pero a xente que quere saír ás 12 da noite ler o periódico a a nah. a porta da casa. Porque si sí, sí, sí. realmente pues son cartos en boa parte gratis, entonces eh si, sí, hai un ti cando o que iba a dicir, eh, periodo local, local galego, non vou dicir cal porque poden ser todos que empeza a campaña de tal, porque segundo está un constructor que quere tal, entón hai que mover a tal, de repente que se crexe unha demanda para facer unha nova circunvalación ou unha nova pista, decir, ou un desdoblamento de certo de certa vía, tal e cual, decir, pero vamos a ver, entonces o da sostenibilidade que tamén den, den de, Europa, o da eficacia energética, todo tal, tal, iso non, solo o desenrolismo, decir que asfaltar, asfaltar. En Galicia, pero é, un, decir, hasta que non hasta que non vale, lo quiten. Cal... Que... Cale o balance, mm, explícame, o balance de cartos que aporta eh, España como país a, a Unión e cartos que recibe España da Unión? Pois pues mira, Sale, eh, é dicir, recibe máis do que dá, ¿no? Casi cada no está igual, ahora é casi contribuinte neto. Praticamente, prácticamente se si non se é eh, contribuinte neto. Pero pero é dicir, que era, mira, quitando tamo fondo este covid, plan de recuperación que está todo mundo louco con iso, que é un adicional e cambian poucas cousas, pois pues mira, eu creo que son uns 60.000 millóns contando a a, a xudas agrarias, esas que non conocemos de Galicia, pero que financian grandes explotacións noutros sitios da da PAC, e máis os federes, o fondo social e tal e cual eu creo que vai iso sobre uns sobre, non? algo menos de 60.000 millóns. Eh, eh, Eso da, da eh, moito medo esas cifras. Eh. Si, sí, home, ten conta que o orzamento de Galicia, hostia, pues, non sabía, eran son 4, son 6.000 millóns, creo que son. Que decir, son son cartos, é decir, son, son é, o, é, como, é, como o PIB de Eslovenia, ou así, de, non sei, é, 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 sí, por aí. Eh, eh eh son son cartos, decir, moitos cartos. Anda carallo, é eh, eh, como o PIB de Eslovenia, é eh, seguro que hai Esloveno en Netflix e non hai español. O sea, non hai galego. Bueno, eso eso tamén hai que miralo, <laughs> no? Porque ou seguro que islandes filtrado por islandes en YouTube e non hai filtrado por galego. Eh Mándanela. Bueno, depende, porque aí moito, é moito, decir, realmente en Netflix nós temos aquí Netflix na parte que ven integrado na televisión o cal sempre axuda. Eh mm. eh realmente endobrado está o español, o español latinoamericano. Sí, que... sí, sí, hai moito, moito. Fai coña, un indio falando con un acento latinoamericano. <laughs> eh, eh, a veces faz rayante. Estoria español, italiano, alemán, e eh, xa está, é eh, es decir, que, decir, que Esta campaña a mí non me parece que teña moito sentido porque Netflix o único que che faría era subtitularcho en galego honestamente, eu creo que aquí a xente que quere que este dobrado en galego. E iso non... Netflix non o fai... Fai no, para o portugués do Brasil, non fai no para o portugués portugués, e non fai para... Si fai non por ale, por Alemania, no por, por Alemania... Non, ni o fai para o español de España. É dicir... Por iso digo que, que... a vez a que dobra para Latinoamérica, acabouse. Aquí o único que tens que decir é, mira, Netflix, eh, e, olle que ves que aquí a producción no, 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 no. galega é boa, pois, pues, coño, mete pasta, non tens uns estudios en Madrid, pois manda, manda uns cartinhos claro. para aquí, sí, sí. Que, que, as produtoras de Galicia temos, temos capacidade. dicir, ti mira, por exemplo, que fixo Porto Cabo esta auga seca, unha película, unha serie, unha serie impresionante, é es porque estamos acostumados a Galicia, unha serie impresionante pola factura, es decir, pois pues, o argumento, sí, pois pues, no o mellor Matalobos podía ser perfecto ao mellor, de feito a min cando acordame cando a xente de outros países miraba Matalobos subtitulado en, en pirateado, es decir, que esta... bueno, cando, sí, sí, cando sí, sí, se piratea sí. unha, serie en galega é eh, porque ten que ser boa, xa che digo. Sí, Entonces, no, sin embargo non sen embargo non trascendeu. Non entendo por que porque aproveitando o auxo mellor de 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 ou algo porque a a, a galega non iniciou o voz audiovisual, non, porque non iniciaron trámite aí con Netflix para recuperala en Netflix, non? Sí, pero porque bueno, porque Galicia é como, pues, como todo, todo que sea proxectos un pouco máis sofisticados que impliquen unha certa cooperación entre os diferentes sectores é complicado, é é como aquela historia de que os do Brabú descubriron que, que había moita xente facendo o Brabú porque se xuntaron en no País Vasco para gravar, na mínima produtora estaban todos ali, decir, que non sabían que diferentes partes de Galicia estaban facendo o mínimo, isto o caso, pero é sí. que que, que é difícil. Sí, a mí, só a mí, só a mí por, por esta parte, Por eso, moita xente que empieza a fazer cousas en YouTube que non sabe máis, no, ou non Unón veu máis e di, "Joder, que é que non hai nai de, non hai ninguén falando de tal rollo en en YouTube", no? E claro, a xente que xa leva tempo vendo isto di, "A ver, hai abondo", dixo, pero. E xa como a historia esta de que é que non está en galego? No, no, é que ti non tes o en galego eh ten un tesor ordenador en galego, podelo ter, é dicir, es poñer que marcará tal. ti, tipo, por exemplo, por ter o móvil e ordenador en galego, tei un feixe de cousas por defecto en galego. É dicir, eu, eu que sei, eh, nunca estou en Xapón, pero unha vez de tal, eh, podes ver o, a, a carta dos restaurantes en Xapón en galego. Que unha cousa que, que a Xunta non puxo diñeiro ningun ou subvención ningún. é dicir que a xente tamén, a mí acordame, cando eh, a vía digital que conseguí que sí. lle deran o direito da televisión pois eh, tiña servicio en galego de retransmisión porque a xente levaba a década, unha década dez anos ou así vendo os programas de enxogo do fútbol os sábados en galego. Ah, certo. certo. iso. Pois durante unha sí, unha eh. tempada eh, vía digital pois o servicio en galego tamén. Pero como a xente non pedía, pois dixo, pois, non vamos gastar, non? É que claro. pasamos galego aquí, fam... moitas veces eso eso escoitei no moito tamén, eh, que moitas veces non temos cousas en galego porque non as pedimos. Non sinxelamente, no, no. é dicir, é tan difícil como facer unha pregunta, ou es porque non podo, de feito eu tirei unha pregunta en Twitter, pero buscarei como facerlla legalmente a Google de como podo filtrar canles en YouTube en galego, porque se a min cando creo unha canle, me deixan elixir o idioma no que está, porque non vou poder filtrar o Claro, unha. efectivamente, por que? Porque aquí hai que diferenciar entre o, cuartel xeral, que irá igual todo, de repente eles, eles unha versión en galego é como, ja, mira que guai, temos aquí un algoritmo máis para xogar, é para eles fixaron por deporte, é dicir, como Cebuano, teñen a... o Google en Cebuano, dices que importa un cara é de eh, por por Dixérame de... a min un indio, dixérame a min un indio que programaba para Indra, dixérame, dixinlle, "Ois, a este equipo pode lle facer que tome unha crónica digital, que que lle demos un botón e empece a tomar datos digitalmente, sí. no, deste, de deste, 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 de e faga un log co, co hora, agora, no? Dixo, si, sí, eso es una línea." Dixo, pero claro. a Armada non pagou esa línea. Claro. <laughs> entonces Pois <Pues> iso, entón <laughs> é iso que é... é... A veces son... Entón, a maior que diferencia entre o que é a central é a que é a delegación, neste caso, en Madrid. Claro. Porque aquí o tema este da censura ao galego que hai desde que cambiaron ao idioma <laughs> oriental é porque a Madrid, pois, pues, o que queren é vender publicidade no idioma no que tema esa audiencia, que neste caso no mercado español claro. é obviamente o español. Claro. Entón, aí hai diferenciar. Eu, por exemplo, outro día fixo unha campaña que tamén di moito da pouca da pouca que destes experimentos que un fai cando, cando non te que facer eh, que eh, fixen en Twitter eh, eh unha, un mensaxe en coreano dicindo Ai, sí, vino, vino. <laughs> hola Hyundai que sepas que en España non dixen que partes vai en España que se está pedindo un pouco de coreano non se entera que cona significa vaxina Así sí, que, sí, sí. por favor, se pode ir kawaii, como en Portugal. Sí, sí, pues, sí. Bueno, é que, é que, realmente, ti crees que pensaron iso? No, no iso, pensaron. E o de España dixo, nada, isto cola. Efectivamente, foi porque a sucursal de aquí, tal, e tu que sabes que faco central. Ti pensas que a central, cando lles digas que hai topónimos en Google eh, franquistas, ti diles a central... Es verdad, te hostia, pero isto é como cando hai que poñer sei, os cementerios indios que lles pos un, un nome colonista, tal e cual. é decir, este, eres por, por non ser políticamente incorretos, que a mí se que pero como non se fai, porque iso hai que hacerte unha certa campaña, non todo o mundo agrede a sí. Tumber que por estar un día, pasando, van uns días pasando frío, montou un movimento, e <laughs> sure, que tal, pero os galegos non, tal, dentro dos galegos, Eu falo moi ben vez de este tipo de historias que se chama experimentos de guerrilla en socioloxía, experimentos de mm. socioloxía para ver quen responde, no? é por, por un pouco problema, porque xa sei que os galegos ao final moito falar, pero salir do parapeto pouco. Entón, pois campañas mm. destas mín, non... Diso fixen unha vez un con Movistar e ao final non me solucionaron nada, pero chamaronme todo, eh? É dicir, fixen unha destas por, por Twitter, con Movistar, sí, sí. Un, Movistar España, e, e faloume o community manager por privado e toda a pesca, eh? E, oi, chámanos a este número tal, o tipo en galego, eh? chámanos a este número, tal, Caralle. estaríamos encantados de axudarte, non sei que, eu flipando, eu dicindo, bueno, aí Google traballou. Traballou Google porque o Nacho despois falei con el e non era español. Pero, pero sí. Sí, sí, sí. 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 No, Oye, eh, por que, iso que... que foi primeiro? E esta pregunta ocurreuseme hai, hai unha hora que le vamos falando, vale? Foi das últimas que escriben. Eh, hai máis, eh? pero refírome, puxen aquí. Que foi primeiro? O despoboamento pola falla de medios no rural ou a falla de medios no rural polo despoboamento? O ovo e a galiña? A ver, no caso noso, creo que aquí hai tamén un tema cultural. Decir, a xente deixa o campo por, polo estima que ten, que é superior ao dos territorios, polo, polo tema que temos, polo, polos nosos temas. A mín sempre me dá, eu vou moito a Soria, a mín canta máis xente dali, ele teñen os problemas que teñen, son como os pede a imaxe no espogamento, pero pero eles non teñen estigma, porque eles, claro, son España, eles son a esencia, Soria pura cabeza de Extremadura, por tal, entonces, sí, sí. eles teñen un problema socioeconómico, nos temos un problema socioeconómico e cultural, de feito é interesante constatar que teño publicar un artigo académico a respecto a ver cando, cando acabado, porque as cosas que xes, proxectos que se expanden nos dá sacotado, non? Pero teño documentado pero tengo, amigo. que Claro, teño documentado que mmm, que o tema espovamente en Galicia falase solo cando o tema de Soria e Teruel chega a Madrid. E a partir aí que se pone de moda con Del Molino, con Sergio del Molino de la España vaciada, que foi un comento do término, la España vacía que foi o término, empeza a falarse en Galicia. Cire, en Galicia que se está dan por asumido que isto é o normal, que o bo que pase é eh, que a xente se vaya do campo, que vayan a dormir a mazacotes estes que temos como cidades, que que no caso de Galicia non é un servizo, o problema máis fundamental de as tendencias globais que pasan desde os Apalaches en Estados Unidos hasta os o sur de Norte de Burkina Faso, no exemplos o show ou eh, que sei zonas zonas incluso do interior de Índia, decir, son movimentos globais, pero que no noso caso teñen pois, o problema que teñen, decir, as solucións teñen un problema complicado por porque porque cuestionar É cultural. Toda a sí. dinámica social, o contrato social, digamos, que temos en Galicia desde tempo, decir antes de... Se non isto é tempo de Franco, non, non, isto son dinámicas que temos como sociedade... Enraizadas, eh, moi enraizadas a día de hoxe. Porque, de feito, falábamos lo, no patiño en Twitch da semana pasada, a Eva Maiseu, co, co Paco Cela, de, de Acorde do Director, falábamos do, do, auto odio autoodio malo, no? dese de autoodio vale. que nos temos a menos, que, que e non axuda nada eh o que hoxe creouse unha un pequeno debate entre Baia e e e algunha e algunha persoa máis no no Twitter sobo o que fixeron os tres presentadores do Masterchef, creo que. Eu xa era un ah, programa de sí, sí, non día, sí. pero fixeron, tentaron ese sí, sí, ese sí. rollo estúpido que temos os españoles de tentar imitar os acentos de outras persoas do outras zonas de, do país e nunca nos sae ben a ningún eh, nin amigo madrileño e o tema é que Claro, dicía vaya, é que non é que me pareza mal o que fan eses tres señores, non? Pois intentando facer humor ou o que seña. Pareceme moito peor, dicía vaya, que lle parecía moito peor a xente que, que, que o facía dende aquí. Sabes? Que o facía dende aquí en, en Galicia, que, que, que facía esas mismas cousas no, como criticando, criticando, como denostando as persoas, no, dende aquí dende Galicia. Sabes? Entón era era curioso iso. Si, sí, si, sí, no, eh tome avisando desde a realización, chamada ¿No? que sí. hai que hai que ir, ir indo, pero que te vou eu que que si sí, eh eh te Eh, no, pero que estaba quitando a esa mesma cousa. Eh, no, si, sí, pero bueno, esas son cousas que que son realmente, es decir, son son temas realmente complicados. Mm. Eh, eh bueno, son as dinámicas que hai. Agora tamén che digo, a xente tamén se ofende con poucas cousas, porque a ver, es decir, si, sí, estamos nunha época, estamos nunha época que a pel a pel, finima, a pel fina temo lá aí a tope, sabes? O sea, o pelfinismo temo lá aí todos os días, vai a menos a pel, sabes? Aguantamos menos penso eu, eh. Pois eh visto visto, non sei se algunha cousiña máis, pero creo que me No. Eh, se te están legal... chamando ímo deixar aquí. Eh, eh para seguinte xa miraremos a ver que facemos. Eh, moitas grazas por ter pasado pola Lobeira, por ter pasado esta hora, botamos unha hora falando, eh. Eu botaría outra, pero Preguntas tiña, eh, pa máis. Eh, ao final, a xente que esperaba unha conversa sesuda sobre a Unión Europea eh, non a vai a topar, pero si vai a topar a Serafín Pazos que nos contou cousas sobre, sobre o seu traballo na Unión Europea e eh, sobre a súa persoa que hai pouco diso, eh, será fin na rede. Tentei a topar, pero non atopei nada, entón tirei por aí. Eh, moitas grazas por ter pasado polas conversas da Lobeira. E, e nada, moitas gracias. grazas. Pois pues nada, hasta outra, vale? E a vos, vémonos noutra e apertas! Chao!